Na Illa de Arousa, a alcaldía continuará en mans do Partido Socialista. Luís Arosa é o novo rexedor da vila que ademais encabezará o primeiro bipartito deste municipio. Como xa anunciaran o pasado xoves, os edís do BNG apoiaron a candidatura de Arosa. Estamos diante dun novo comenzo, unha nova etapa de progreso. O meu compromiso como alcalde é traballar con honestidade, transparencia e dedicación para lograr un concello próspero, inclusivo e sostible. Se a alcaldía da Illa non cambiou de siglas, pero si de persoa, en Ribadumia sucedeu o contrario. David Castro volveu coller o bastón de mando, pero desta volta como candidato do Partido Popular. Xa é o seu terceiro mandato á fronte do municipio, o segundo con maioría absoluta. Quen estrea a maioría absoluta é Marta Giraldez. A socialista foi investida o sábado no que será o seu segundo mandato. O feito de ter maioría absoluta non vai a cambiar en nada a nosa forma de gobernar. Vamos a seguir traballando día a día, solventando os problemas dos veciños dentro das nosas posibilidades, agardando chegar a todos os lados donde se nos chama. Non vai a cambiar nada o noso trato diario coa xente nin cos outros grupos da corporación. En Sanxenxo, Telmo Martín asumiu o sábado o seu quinto mandato. Fixo cun reto converter a vila nun lugar aínda mellor para vivir. Vamos a hacer todo lo posible para que Sanxenxo siga mejorando durante los próximos 4 años. Sin duda tendremos diferencias, incluso debates duros entre la oposición y el gobierno, pero todos compartimos un único objetivo, que es mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos. O novo goberno de Sanxenxo repartirase en alcaldía e 9 concellerías, reforzando a área social. Ademais, María Deza repite como voceira e primeira tenente de alcalde, mentres que Paula Martínez e Marcos Guisasola asumirán a segunda e a terceira tenencias de alcaldía.